Que ricos son os bisteques fritidos coas patácolas. Carallo, como te atrácolas. La, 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 la. Agora sí que vai. Ah, a quinta vai a vencida, Pero, Iches, por que non lle dá a volta al Callata, Miro? Por que non lle dá a volta al Callata, Miro? Neste país sobran capataces. Por que non a pos mirando para arriba? Mirando para arriba. Así. Ti non, al Callata. Eses chafalleiros fabrican os acallatas do revés e logo teño que romper a cabeza. Ai, a ver, deixame a min, a ver que... Xa está. Xa o sabía, Valdreu, pero deixeiche facer a ti para que te sentieses útil. Moitísimas gracias, Miro. Nada. La área, nana. Así, a mancha de humidade xa non se ve. Sen necesidade de chamalo pintor, Que ten habilidade, ten habilidade. Case que queda mellor así. Non se che escapa un, Pereira? Nadia, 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 Balbina, na caixa das patacas quedan 4 bailando. Un par de tortillas máis e acabamos con eles. Pois haberá que traer máis. Miro, vas ter que ir á aldea por unhas caixas de patacas. Non necesitamos patacas. Xa farei o café con outros ingredientes. Como que xa fará o café con outros ingredientes, bandallo? Claro, muller, é cuestión de investigar. Si, de investigar no balde do lixo, como fai sempre. Ti estás a favor de reciclar ou non, Lercha? O café non se fai con mondas de pataca, Miro. É que lle bota mondas de nada. Habendo cartón das caixas. Pero o cartón non serve para... Xa cho explicarei outro día. Con esa mentalidade, como vai avanzar a ciencia? Xa. E outro avance será a tortilla de patacas en patacas, non si? Pois sí. Iso xa está inventado, Miriño. Chámase tortilla francesa. Ves? Francia é un país máis avanzado que o noso. Ata fixeron un palacio para as berzas. O Palacio de Versalles non é un palacio para as berzas. Ali non lle dan caprichiños aos clientes. Quen queira patacas, que vaya a collelas das árbores, como fago eu. As patacas non se collen das árbores, Miro. O caso é non darme nunca razón. Bos días a todos. Por favor, posme un café, Balbina. Nin por favor, Alangrán. Aquí non se ven pedir. O señor Barreiro pensa pagar o café. Pídeo por favor, porque é unha persoa moi educada. Tampouco tanto. Fago o que faría calquera. Calquera non. A Miro non lle viña mal aprender de ti. Dis iso porque me tes manía. Pero miña naiciña querida sempre di que son un exemplo de civismo. De cinismo, non de civismo. Ai, sí. Pois non merezo que diga iso de min, tanto como a quero. Bella do carallo. Deixa de esbardallar, anda. Aquí tes, Pedro, un café para que vayas contento pro despacho. Agora vou ao xulgado. Parei un momentiño para recuperar enerxías. E logo non queres un pouquiño de tortilla? Ten unha pinta boísima, pero non teño tempo. Gracias. O que ti digas, abogado. Xo diches nada de tortilla. Aquí estamos pro que manden os clientes. Pero se me das un par de mazás desas da señora Carmen, non digo que non. No xulgado sempre hai un momentiño para matar a fame. Agora mesmiño, Pedro. Mazás, me cajo en Adán e Eva. Neste bar estamos para o que manden os clientes e os amigos como a ti. Gracias. Fasme que me sinta como na miña casa. E se estás na túa casa, por que non nos has ti de comer e de beber? Camándula. Pero cala, Valdreu. Pois sinto, cho Pedro, pero non temos mazás, acabáronse. Ui, sí, como sentimos, eu o primeiro, Non importa, non te preocupes. Terás que traer da aldea patacas e tamén mazás, mira. Ala, primeiro patacas, agora mazás, logo haberá que podar os grelos. Tranquilo, xefe, os grelos non se podan. Menos mal. O que hai que traer é unha caixa de tomates e outra de cebolas. O que? Xa o sabes, e nada de protestar, Podías mandar a outro, nin que eu fose teu marido. Ti é o seu marido, Miro. Non me cambies de tema, abogado. Que pasa? Nacín coa cara do típico parvo o que lle encargan todos os recados? No, Miriño. Entón, por que me mandas sempre a min? Non naciches con esa cara, foise che poñendo co tempo. Ui, que carallo. O que menos me apetece neste momento é facer unha viaxe á aldea para traer patacas. Pois vaite preparando para faceres varias. O que? Varias? Co maleteiro tan pequeno que ten o noso coche. O que necesitas é un coche como o meu, que cabe todo o que lle metas. Cun coche así fais unha viaxe e vía. Aí falaches, abogado. Xa sabes, patacas, mazás, cebolas e tomates. E non tardes, que Balbina ten moita presa. Ala, vía. Encantaríame axudarvos, pero non teño tempo. Eu referíame a que podías comprar un coche como o meu. Un coche para traer as patacas.
Non se ainda ir a acabar mercando en trolebús para servir os cafés. Perdón, era un consello de amigo. O que di Pedro é xustamente o que eu pensaba. Un monovolume sería o ideal. Xa falei con Antón para que fose mirando modelos. Xa falaches con Antón? Isto é increíble. Aquí a única opinión que non conta é a miña, a do cabeza de familia. Pois, para que os saibades, eu teño a miña propia opinión sobre o asunto. Ai, sí. Sí, o que necesitamos é un mono boludo. Un monovolume, será? Iso, un mono... Espero que vos quedase clareantes, porque non vos lo penso repetir. Menos mal que estás ti aquí para darnos ideas, miriño. Mentres algúns toman café, outros pensamos. En fin, marcho pro xulgado para que Miro poida pensar a gusto. Bos días a todos. Deca logo, Pedro. Deca logo, señor Barreiro. Ai, que home tan educado. Saúda a todo mundo cando entra, despídese cando marcha. Sí, e non se enfada nunca. Aínda que algún descerebrado se dedique a marealo. Eu tamén son moi educado, pero non chego a tanto. E non consinto que me maree ninguén. Nin sequera un descerebrado, como ti dis. Xa, en fin, vou arriba a limpar un pouco. A ver se atopo o plumeiro que hoxe pola mañá desapareceu. O plumeiro está aí debaixo. Oh, Miro, é que fai aquí? Estive usando eu, como che gusta tanto a Ixinia. Será hixiene. Iso. Estiveches pasando o plumeiro polo bar? Polo bar non, muller, polo corpo. Unha vez a semana e xa non tes que ducharte. E cree que iso é estar limpo. Sí, o avantaxe de que non vas por aí cheirando a xabón. Andan, trae pra cá, Valdreu. E mañá quero te ver na ducha. É vostede un caso, xefe. Claro, ti ris porque mañá non tes que ducharte, cacatúa. Hola, Mónica. Pon unha tapa de tortilla, As patacas da señora Carme danlle un toque. Aquí a tes, e vaite despedindo. Non hai máis patacas, mentres miro nunha estralla da aldea. E a que esperas para ir, cuñado? Non ves que estou ocupado? Sí, co encrucillado. Cala, Tarabela. Paxaro que vive nos océanos. Cachalote. Como vai ser cachalote, Miro? Ai, sí, tes razón. É un paxaro, pero non vive nos océanos. Bos días. Non me extraña que os curos non casen. Con esa pintiña que mozos vai querer, me cajo na tose. Cala, pecador. Pome un viño, Mónica. Pero do bo, Que celebramos, padre? Veño da caixa da Forros. Ah, sí, pois eu tamén. Verdade que dá moita alegría marchar dali, padre. Cuñado, unha necoriña, que isto hai que celebrarlo, Como a tortilla cala, mona. Ai, que pouca solidariedade. E que lle pasou na caixa, padre? Non coñezo ninguén que saíse contento dun banco, a non ser os atracadores. Ai, reventar a caixa forte dun banco xa me gustaría. Pensei que roubar era pecado. Claro, por iso non me gustaría. Quen rouba un ladrón 100 anos de perdón. Iso non lo digas nunca, piollo. Así me gusta, Miro. O roubo nunca ten xustificación. Non, é que poden oír os clientes. Pero conte, padre, que boa noticia trae da caixa? Pedín cartos para reparar o muro da parroquia. E déromos. E Gutiérrez deulle os cartos. E como conseguiu? Poñéndolle unha pistola na cabeza. Non. Poñendo a sotana. Esa saia negra que leva posta. Son roupas eclesiásticas, Miro. É certo, vostede poucas veces leva a sotana. Pero que ten que ver iso con conseguir un crédito? De todo, muller. Un con sotana parece outra persoa. Como eu cando deixei o bigote, que empecé a parecerme a miña nai. Refírome a que sen sotana son un señor calquera. Con sotana son outra cousa. Inspiro moito respeto. Entón pon a sotana cada vez que quere pedir un crédito, Un crédito ou o que sexa. Que injustiza a este pimpín por poñerse esa roupa elástica. Eclesiástica. Iso, deronlle cartos para arranxar o muro. E a min que arranxei a parede deste bar non me deron Que nada. parede, cuñado. Aquela, venga. Balbina quería que pintase unha mancha de humidade, pero eu fui máis práctico. E mirade que fixen. Tatachán! Tapou a mancha co calendario. A que queda artrítico? Será artístico. Iso, como no Museo do Campo, ese que hai en Madrid. Queres dicir no Museo do Prado? Que máis ten do Prado que do Campo, paspá? Nese sitio debe haber moitas manchas, porque teñen as paredes cheas de calendarios. Non son calendarios, xefe, son cadros. Calendarios con marco. Pero que dis, Miro? Son obras de arte valiosísimas, de Goya, de Velázquez. Si, non teñen para pagar un pintor de brocha, van ter por obras de arte. E logo din que parvo son eu. O que ti digas, cuñado? Ai, xa che traerei un calendario de Santa Rita para que o cambies por ese. A ver se a Santiña che inspira algo. Esa Santa Rita foi a que lle cortaron o pescozo, non? Seguro que algo me vai inspirar. Non falo dese tipo de inspiración, Miro. Marcho para arranxar o muro canto antes. Chao. E non lle sería mellor pintar a mancha? Para que?
Con este calendario tan ben postiño, ninguén a vai ver. Vai a desfeita. Pero con que fixo isto? Cun martelo ou cunha metralleta? Pois sí, cuñado, moi ben postiño, Quieta, Bertorella. Ainda vou ter que poñer un carteliño que diga non tocar o calendario. Sí, pero será mellor que poña ese carteliño con pegamento. Máis buratos non, por favor. Con estas manciñas fago os buratos nun pispás. Balbina vai quedar contentísima cando vexa iso, Sí, verdade. Non, Pastrán, mellor non lle saque o tema. De que falades? De ti, Ruliña, do ben que che sai o xamón asado. Eu nunca fago xamón asado. Por iso resulta tan lixeiro, ves? Bo, Antón, que miráchelo do coche novo? Ah, mirei. Sí. Trae? Aquí está, tomade. A ver como vai ser o meu coche. Oh, estes modelos son vos os mellores. Pero por que non falamos fora que estaremos máis tranquilos, Mira. A min gústame este. Está moi ben, E de prezos que tal? Ui, de prezos están francamente ben. Aí sí, canto vale este? Entendes de coches, miro. 12 cilindros, 350 cabalos, turbo inyección. Canto. Unha bicoca, 40.000. Podes mo dicir en euros, que eu xa estou afeito. Estou a dicir en euros, cuñado. 40.000 euros? Me cago na correa do ventilador. É carísimo, Antón. Ah, Balbina, motor alemán. Eu o que quero é un coche amplo que consuma pouco e non tan caro. Este ten pinta de ser de Lugo. Seguro que é máis forte e máis barato. Sí. A ver, non está mal. Airbag, dirección asistida, pintura metalizada... Canto vale este? 30.000 euros. Están polas nubes, Antón. E se cadra poden facerche unha rebeixiña. Ten alarma antirroubo? Ese coche ten de todo. Non, digo concesionario. Podemos ir de noite... Miro, algún ten que haber que estea mellor de prezo. Xa, vos o que necesitades é un coche con MIP. Que quere dicir MIP? Motor impulsado a pedais. Que carallo, alguén a verá máis barato. Máis barato é o bonobús, cuñado. Pois se cadra podemos encontrar algún de segunda man que estea en boas condicións. Seguro que tú ten revistas con anuncios. Teño, pero de segunda man xa non é o mesmo, claro. Diso nada, macaco. A cervexa que eu poño tamén é de segunda man. E non se nota diferencia. Serás porco, cuñado. O que está claro é que nós non temos tantos cartos, pero necesitamos un coche destes. Pedro tamén nos lo recomendou. Mira que listo o abogado das Silveiras. El tamén usa un bar e eu non lle recomendo que merque un. Hai 10 minutos estabas de acordo. Hai 10 minutos. Que manía de andar sempre a remexer no pasado da xente. Bo, ao final imos ter que pedir un crédito na caixa. Hoxe mesmo vas e solicítalo. El, a caixa. Ti pensas que Gutiérrez lle dá un crédito a calquera indocumentado? De indio mentolado nada. Eu son un empresario que creou moitos postos de traballo. Sí, en urxencias, gracias ao teu café. Balbina, se Miro vai pedir un crédito a caixa. A Gutiérrez dalle a risa. Iso é bo, que ría, que xa bo ambiente. Cala, burro, irmanciña Miro non ten posibilidades. Pois bule, mona. Vai falar ti antes con Gutiérrez e pídelle que atenda ben a Miro. E a este fozón apréndelle como se ten que comportar na caixa. Ui, que carallo. Penso sair da caixa co crédito na man. Sí, pois vas ter que lavar as mans, cuñado. Non empecemos con parvadiñas. Veña, anda, vamos para arriba e falamos. Para falar, non para ducharse. Sí. Oes, Mónica, aproveitando que... Que non está Miro porque non me faz un café? O da intuición feminina vai ser verdade. A ver, miñoca, de que me querías falar? Pois de como tes que comportarte na caixa. O primeiro é a postura do cliente cando se vai pedir un crédito, vale? A postura xa, sei, é esta. Que non, home, tes que ir en plan de pedir, pero como quen non quere a cousa. Queres que lle mande unha labazada a Gutiérrez así, como que non quera cousa? Que non, para pedir un crédito tes que facer como que o queres. Sí, pero tampouco é que o necesites. Entendes? Vou facer como que entendín, sí, pero tampouco é que o entendese. O caso é non parecer desesperado. Que non cho dan, pois tampouco vas chorar. Iso, entrar coa cabeza ben alta, dicindo, se non me dade o crédito por min, Exactamente, cuñado. por min como se metedes por onde vos caiba. Ai. E non me cabredes, porque te planto lume a caixa e o crédito do nabo. E se non mo dan, me cago no mundo. Non será mellor que lle faga algo a rosca? Non, nada de suplicar. Cando Gutiérrez che pregunte polo teu patrimonio, ti presume e bota por fora, Iso, eu dígolle que somos un matrimonio moi feliz. Matrimonio non, burro. Patrimonio. Pa.
E que el vexa que podes avalar o crédito. Fálalle do piso, do bar, da casa da aldea. Pola miña nai tamén me darán algo, Pero non? non sexas animal, Miro. Eu vou sacando a peito e pisando firme, non? Sí, pero con educación, vale? Home, claro, xa sei que a educación é importante. Eu nunca necesitei, pero hai xente que lle gusta. Xa, pois anda, anda. Vai poñer unha chaqueta, ala. Queredes abrir a porta? Vaiseme pegar a bechamel? Está ben, xa vou eu. Vos nin vos movades, guapiños. Mira que ben obedecen agora. Hola, Tuto. Fíxente esperar. Vin en mal momento. Non, pasa. Só lle veña a traer o boletín que me encargou. Moi ben. Gracias, Tuto. Se tes un minutiño, douche a nota cos números atrasados que estou buscando. Sí, claro. Pero pasa, home, pasa. Vale. Que queres tomar? Nada, gracias. Un viño, unhas olivas, teño xamón con melón. Un par de melóns. Nada, abogado, en serio. Rapaces, está aquí Tuto, dicídelle hola. Hola. Que tal, rapaces? Están con internet, xa sabes. Cando se conectan quedan como desconectados. Tiño por aquí a nota. A ver, un minuto. Aquí tes. Seguro que non tomas nada. Nada, graciñas, teño que baixar, deixei o quiosco aberto. Vou contigo ata a porta. Non fai falta, sei o camiño. Vostede siga cociñando, Ata logo, mozos. En fin, tes que desculpalos. Ata logo, abogado. Ata logo. Parecevos bonito. Este ordenador é normaliño de todo. Entra Tuto na casa e nin mirades para él. Nin para min. Estades moindo. Nada, nin caso. Isto é increíble. Papá, estabas aí. Ese billete para min. Sodes un par de túzaros. Non tedes educación, nin nada. Hai que ser máis hospitalarios, máis amables ca xente. Cando entrou Albina os dous e dixemos hola. Era Tuto, e nin mirastes para él. Quero que me prometades que esta conducta non se vai repetir. Sí, claro. Vale. E agora toca falar con Gutiérrez. Así que ti espera aquí. É porque non podo entrar, Chincheta. Déixame falar a min. Voulle pedir que te trate ben, con moita diplomacia. Iso, diplomacia. Falo con el 1 minuto e xa cho deixo a punto de caramelo. Pero falando, non facendo animaladas. Boas tardes, señor Gutiérrez. Pase, colla unha pasta. Colla a que máis lle guste. Oh, gracias, señor Gutiérrez. A de chocolate non, Santos. Perdón, señor Gutiérrez. Que, traballando como sempre? Bueno, repasando solicitudes de créditos. A xente debe pensar que somos parvos. Xa. Hai moito indocumentado pedindo que lle regalemos os cartos. Falando de créditos, estiven hoxe co meu cuñado... É impresentable. Non sabe canto compadezo. Sí, pois está aí fora. Aquí? Sí. Quere falar con vostede dun crédito. Pero, home de Deus, como me trae ese pastrán aquí? A familia xa se sabe, señor Gutiérrez. Faga o que poida, Se non hai máis remedio, que pase. Ajá, gracias, señor Gutiérrez. Gracias, señor Gutiérrez. Que? Xa me deixaches preparado? Sí, xa tes a Gutiérrez no papo. Pasa e procura ser educado, Xa me coñeces. Ai, por iso mesmo. Que? Vale, que sí. Que sí, vale, non me deas máis a vara. Es pesadiña ti, Ala, xa yo direi. Con quen falabas? Nada, coa tía Maruchi. E dislle non me deas máis a vara a pobre tía Maruchi que ten 70 anos. Co cariñosa que ela é sempre. Papá, estaba a dicirme por quinta vez que che dese non sei que recado da súa parte. Que recado? Como crees que me acorde co pesadiña que é? Paula, as persoas hai que escoitalas con máis consideración, con máis respeto. Saber escoitar é o máis importante, é o máis bonito entre persoas que se queren. Paula? Paula?
Paula! Leva así 5 minutos. Eu só lle dixen que era un empresario con visión de futuro e ala, a rir como un tolo. Será que lle caíche simpático? Seguro que me dá o crédito, verdade? Non digas parvadas, Miro. Despídete do crédito e do coche. Cando Gutiérrez ríe así é porque non cho pensa dar. Pero que dis, percebe flotante? O que oíches, Pailaroco, ti, a única visión de futuro que tes é cando lees o horóscopo. Ese papón de Gutiérrez soltalle os cartos o padre Nicanor, un cura do Grelo, e negamos a min, que son empresario. Porque o padre Nicanor non é un trapalleiro como a ti, é un home querido e respetado. Por iso consegue todo o que quere. Pero se leva un vestido en vez de pantalóns. Sotana, cuñado, sotana. Pois iso. Eu mañá volvo a caixa con vestido así e asunto solucionado. Non digas parvadas, cuñado. Ai, a ver que di agora, Balbina. Balbina, imos de contar. Que presa hai? Damos primeiro un paseo. As malas noticias cando antes se conten mellor, cuñado. Pasa. Yo te daré, niña hermosa, te daré una cosa que yo solo sé. Café. Estás feito rei da balada romántica. Verdade que sí? E ti que non me cantas nada? Claro que sí. Borriquito como tú, tururú. Tururú, tururú. Esa non é unha canción de amor. Como que non? Eu sou moi amante dos animais. Ui, que carallo. Albina, aquí te lo café. Gracias, Paspi. Oiches, non terás que ir hoxe pola Casa de Turismo Rural. Pois sí. A señora Carmen pediume que lle levase unhas caixas de auga. Necesitas algo? Se me puides extraer patacas e mazás, encargueillas a Miro. Pero no noso maleteiro non colle todo. Así podíamos aforrar algunha viaxe. Iso está feito. Alucinas mandarinas. Vaya cochazo. Pero aí mandei a Miro tapar unha mancha de humidade. Non sei quen colgou este calendario. Pois mola cantidad. Se che gusta, podes quedar con ele. Sí? E isto? Pereira, que quitou a mancha da parede para sempre. Xa sabes como é, un perfeccionista. Polo menos a parede segue aí. Mira, cando o colla vai moir, Mónica, se tivese un coche como este, seguro que me facías máis caso. Seguro que sí. Non se pode ser tan materialista. Hai que fixarse noutras virtudes. Leva razón. Cando teñas un coche como ese, espero que non te fixes só no meu materialismo. Non vaciles, pitufa, Mira, entón, un monoboludo como que quere Balbina. Cun cochazo así irías polo centro a 100 por hora, como un señor. Teño que ser prudente. Iría a 200 por hora para que non me pillase a policía. Hola. Que tal, padre? Deixa o Santos e dedícase a coleccionar estampiñas de coches. Non, é que estive mirando coches grandes para levar os rapaces a catequese. Pois nin se moleste, que están polas nubes. Digo eu que son empresario e non podo mercar un. Xa, pero eu pedín unha axudiña nun concesionario, como é para a parroquia. E daríanlle 4 euros, seguro. Non, Nin iso, claro. regalaronme este cochazo. Pero que dis, Tarabelo? Como? Un detalle que Deus lle estará en conta, seguro. En fin, vou dar unha voltiña. Vaya coche. Vaya despeita que fixo este chafallas. Agora vai ter que vir un obreiro e despois un pintor. Pois de paso, que lla mañan un cerebro a Pereira, que o debe ter como isto. Ele e Antón xa tardan. Non chamou Miro para dicir se lle concederan o crédito? Non, para min que o único que pode conseguir Pereira na caixa é un peto dos que lle regalan os nenos. Ai, se cadra xa está asinando os papéis. Se Antón falou antes con Gutiérrez, seguro que lle conceden o crédito. Seguro. Santos, o empregado ideal. E Pereira, o cliente perfecto. Gutiérrez estará encantado. Que día máis agradable. O ceo está azul, os paxariños cantan. Verdade que sí? Nótase que chegou a primavera. Non, nótase que marchou Miro. Mira, aí está Tuto. Aproveita para lle pedir desculpas polo do mediodía. Eu vou indo, Roy! Hola, Roy.
Estes fillos de Pedro últimamente venden moi caros os autos. Si, eu tamén o notei. Teño que pedir desculpas, Balbina. Roy é un maleducado. Non ten importancia, Pedro. Si que a ten. E Paula e Roy están feitos uns godallos. Antes eran máis educados. Serache cousa da idade, home. Da idade, sí. Da idade de pedra será, porque parece que se criaron entre mamuts. Que cho diga Tuto, hoxe estivo na casa e Paula e Roy como se non estivese. Os rapaces andaban co ordenador. Hola. Xa verá como saudou o padre. Que, padre? Cruzouse co fillo do abogado? Sí? Saudouno. Sí. Aí ten, que? Ve como tampouco era para tanto. Vaya, polo menos foi educado con vostede. Mais ou menos. Eu dixenlle, hola, el díxeme, "Uf", ou algo así. Eu só sabía. Hoxe pola noite vou falar moi seriamente con eses dous animaliños. Non sexas tan estricto, Pedro. Nestes casos non hai nada peor que botar un sermón como un cura. En fin, padre, vostede xa me entende, non? Sí. Tuto e Balbina queren dicir que hai que predicar co exemplo. Que os teus fillos vexan como hai que comportarse. Xa verás como se lles pega. Está ben. Penso aproveitar a primeira oportunidade para que aprendan. Deica logo, Pedro, boas tardes, Perdón. Boas tardes. E que, don Nicanor, dando un paseíño? Pois sí. Fai moi ben. Vai unha temperatura do máis agradable. Sí, sobre todo no coche. Oh, que coche? Se o seu non ten aire acondicionado. O vello non, muller, pero o novo ten de todo. Oh, e logo, ten coche novo. Carai, debe ser un cochazo. Mira. Que no verá conducindo ese buga. Espero que me vexa todo o mundo. Quero dicir, o coche non é para fachendear, é para atender as necesidades da parroquia. Debeulle custar un ollo da cara. Non me custou nadiña. Foi un donativo do concesionario. E como conseguiu, padre? Ameazándoos co inferno? O inferno. Iso era antes, muller. Hoxe, os curas, utilizamos as relacións públicas. Relacións públicas? Sí. Por sorte, as sotanas inspiran confianza. Por certo, trouxenche este calendario de Santa Rita para que tapes esa desfeita da parede. Mentres non veña o pintor, venme de maravilla. Vou no colgar agora mesmo, Graciñas, padre. Gracias a ti. A min? E por qué? Polo donativo. Que donativo? Que me vas dar polo calendario, muller. Ten vostede un perigo con esa sotana. Por non perder o costume. Ande, aí lle vai. Vou colgar Santa Rita para tapar toda esa chafallada. Espero que cando eu volva estea amañada esa desfeita. Cando volva? Sí. Como me sobraron uns cartiños dos que me deron para mañar o muro, marcha un balneario. 3 días como un cura. Que quero dicir? A corpo de rei. Que sorte! E logo deulle permiso ao arcebispo para pechar a parroquia? Por suposto. Mentres non me recupere da gripe. Que gripe? A que lle dixen que tiña. Vostede facendo trampulladas, padre. Que non o saiba ninguén. E faltar as misas para ir a un balneario non será pecado. Muller, eu fago por recuperar forzas e volver con máis enerxía para loitar contra o maligno. Por certo, tasme que facer un favor. Deixo as chaves da parroquia e regalle as flores a Santa Rita. Non se preocupe, padre. Deixo pague. E agora voume. Quero botar a quiniela antes de marchar. Hasta logo. Páseo ben. Crees que Balbina se enfadará polo do crédito? Non, cuñado. Outra cousa é que che depilo o bigote cos alicates. Me cago no butano. Moito tardaches. Que, quedou solucionado o do crédito? Mira, Balbina, non te quero enganar. As malas noticias, millor dicilas canto antes. Para min que mañá pode chover, non? Miro, que pasou co crédito? Mira, irmanciña, eu falei primeiro con Gutiérrez, como me mandaches, para que fose amable conmigo. E foi amable? Sí, invitoume unhas pastas e todo. Trouxeche unha para ti. Non me digas máis, bandallo. Seguro que cabreaches a Gutiérrez.
Non, Gutiérrez non parou de rir. Cando Miro lle dixo que era un empresario con visión de futuro, case escacha coa risa. Iso, Mona, ti rillas gracias a este pastrán. Que, quedamos en crédito, non si? Coa falta que nos facía. Mira, collín máis pastas, así aforramos un gasto. O que me está desgastando a min é a paciencia. Sodes un par de tarambainas, Danme ganas de pasarvos polo pasapurés. Muller, se o dis así, imos pensar que estás algo enfadada con nós. Anda, cala. A ver que imos facer agora sen coche novo. Así non progresaremos nunca. Que conseguir un crédito non é fácil. Conseguir un crédito non é fácil. Mira para o padre Nicanor, bandallo. Consegue todo o que necesita. Cartos para arranxar o muro, coche novo... E aínda lle sobran para marchar de vacacións. Ferrou a parroquia, vai pasar 3 días nun balneario. Claro, o cura como leva unha sonata. Sotana, cuñado. Iso. Nin sotana, nin gaitas. Don Nicanor sabe moverse. Aprendede del. Veña, xa podedes ir empezando. Escoita, irmanciña. Escoita ti, champiñón. Ou lle axudas a Miro a conseguir eses cartos, ou acabouse che vires por aquí para comer de violín. Iso, inútil. Se Antón non come aquí, podedes aforrar para mercar un Ferrari. Pero ti que dis, Lercha? Hawái, Bombay, son dos paraísos que a veces yo me monto en mi piso. Hawái, Bombay, son de lo que no hay. Sí, ilustrísima. Sí, unha gripe terrible. Terrible, a gripe terrible. Por desgracia, terei que cerrar 3 días a parroquia. Sí, o médico díxome que era un virus de 3 días. Ningún máis, ningún menos. Gracias, eminencia. Sí, procurarei taparme ben coa mantiña. Moitas gracias. Hawái, Bombay, son dos paraísos. Hola. Hola, señora Carmen, que sorpresa. Sí, vin con paspallás e trouxen estas flores para a parroquia. Unha caixa de patacas, aínda queda máis na furgona. E de cebolas, pementos, tomates... Espera, Paspi, que che axudamos a traelas. Veña, Miro. Eu carrexar caixas. E por que non vai miña nai? Porque ten moitos anos, mamalón. Xa, e como ten moitos anos, pode abusar dos pobres fillos. Ti tes un morro que alucino, melenas. Veña, desfilando. Ui, que carallo. Pas. Mónica, agora que non está Balbina, ponme algo de beber, sí? Claro, aquí tes un vaso de auga. Serás lagarta. Ah, señora Carme, non traería unha empanada por aí, Non, pasei toda a tarde apañando flores para Santa Rita. Xa, e por que non lle di ao cura que as colla el? Don Nicanor sempre consegue o que quere. Non me preguntes como o fai. Xa. Debe de ser a sotana. Sí, non sei que ten a sotana, pero algo ten. Pero o padre non lle está na parroquia, señora Carme. Ai, non. Vai cerrar por 3 días. Deixo a min as chaves para que lle coidas flores. Se queres, ellas levo eu. Pois sí, moitas gracias, Mónica. Que dura é a vida do empresario. Eu carrexando patacas para que os clientes poidan tomar café. Cuñado, xa estou vendo o teu coche novo. Que coche, mona? Tiven unha idea, furafollas. Deixa as patacas e imos para arriba. Pousa por aquí as caixas, Paspi. E Miro. Vai arriba con Antón. Non sei que irán facer. Ai, este con tal de non traballar. A ver, que queres, miñoca? Eu quero que Balbina me dea de comer. E ti queres un coche novo. Así que escoita, xa sei como conseguir ese crédito. Va, outra das túas ocorrencias, piollo. Que non, cuñado, que este é un plan perfecto. O curiña consegue créditos, cochazos, de todo. E por qué? Porque a xente o respeta. E por que o respetan tanto? Porque leva bigote. Sí. Nicanor non leva bigote. Ah, claro, a do bigote miña nai. Cala, burro. A xente mira ben a Nicanor pola sotana. A sotana inspira respeto. Ah. Colle un fala barato calquera sen ningunha categoría. Poslle unha sotana e a xente tenlle toda a consideración. É o caso do padre Nicanor. Non será o teu caso. O meu caso, miñoca. Sí, porque ti vas poñer a sotana do cura. Non entendo nada, Langrán. A ver, Nicanor marcha 3 días ao balneario.
e deixará a sotana na parroquia. Pensa, Miro, pensa. Que pasaría se ti fose o cura suplente? As misas serían máis divertidas. Sí. Nada desas cancionciñas aburridas, non. Eu cantaría La barbacoa, la barbacoa. Vale, cuñado, deixa de laretar. Esa non é música de misa. Pois eu vou dicir que era música de notas divinas. Esa é música para os que dan a nota na piscina. Ah, claro. Ademais, o importante é que se ti fose o cura suplente conseguiría lo mesmo que Nicanor. Xa. E como chego á cura suplente? Pois poñendo a sotana que el deixará na parroquia. Mónica ten as chaves. Pero a xente vai me recoñecer. Cunha perruca e un par de detalliños máis no disfrace, non. Cuñado, será o Padre Pascual. O Padre Pascual? Esa será a túa nova identidade. E mentres Nicanor está no balneario, terás 3 días para conseguir ese crédito. E mercar un cochazo como do cura. Non podemos perder máis tempo. Onde deixaría as chaves a Tarabela de Mónica? Ai, xa están todas. Que rápido. Porque son unha máquina total. Oite, que pensabas? Que esta musculatura estaba só de adorno? Non, eu pensaba que o que tiñas de adorno era o cerebro. Marcho, que creo que teño a furgona mal aparcada. Señora Carme, ven. Si, vou. Daquela xa levas ti as flores á parroquia? Quede tranquila. Graciñas, nena, chao. Chao. Chao, Chao. Hasta logo. E ti que, Langrán? En canto hai traballo desapareces. É que Antón estábame contando o plan de... De recuperación. Repouso total, cuñado, que sí. Mancouse no lombo carrexando as patacas. Sí, aquí pola zona do colesterol. Xa, repouso é o que fas ti todos os días, bandallo. En fin, eu marcho, por certo, Mónica, ti quedaches en levarlle as flores da señora Carme á parroquia, non si? Quedei? Pois eu teño que facer un recado e quédame de paso, se queres. Vale. Se non te importa. Para nada, muller. Que amable. Estás descoñecido, Mon. Eu sempre son un cabaleiro, aínda que neste bar me maltraten, Aquí te las chaves. Ala, pois xa llas levo eu, Estupendo. Así de paso, poder roubarlle a sotana ao cura. Que dixeches? Que lle pases ben a pichadura. Pode haber algún moinante que queira entrar na parroquia con malas intencións. Non esbardalles, cuñado, quen ia facer unha cousa así. Chámote despois. Ai. Ti que, Valdreu? De repousar nada. Veña, colle esas caixas e andando. E o colesterol? Queres que che dea eu unhas fregas? Para min que xa non me doi tanto. Malvina, quen cambiou o calendario? Eu, o do coche era bastante feo. Pois esta é máis antiga vistindo que miña nai. É a imaxe de Santa Rita. Trouxonolo o padre Nicanor. Oiches, cando cambiache os calendarios... Sí? Non te fixarías no que hai debaixo, verdade? Nisto. Non se nota nadiña, Como está isto, A humidade acaba con todo. Mira, xa falaremos moi seriamente, Agora, pola túa culpa, vai ter que vir un albanel e máis un pintor. Así creamos postos de traballo. Para iso estamos os empresarios. Collo eu. Aparta la verga, seguro que é Antón. E como o sabe? Polo xeito de chamar, este rin-rin é inconfundible. Sí. Cuñado, son eu. Xa pasei pola parroquia para coller a sotana. Ben. E pola tenda de disfraces para completar o chollo. Xa me sinto Padre Pascual. Teño unhas ganas de botar bendicións. Discreción, cuñado? Mañá cedo sube polo meu apartamento. Non podemos perder tempo. E que lle digo a Balbina? Ponlle algunha excusa con Vicente. Vale.
Hola, Ruliña. E ti, a onde vas? Vou mercar alpiste pro canario, que se acabou. Pero se nós non temos canario. Tampouco temos canario. Nesta casa, se eu non merco as cousas, non temos de nada. Non sei en que estades pensando. Ti tranquila, que xa me ocupo eu, Hola, cuñado. Pasa, pasa. Balbina preguntouche algo. Sí, pero puxenlle unha excusa perfecta. Estarías convincente. Con que, Vicente? Convincente, que a deixarías convencida de que a excusa era real. Ai, sí, díxenlle que ia mercar alpiste pro canario. Ah, moi ben. Mercar alpiste para un canario que non tedes, no teu caso é totalmente normal. A que sí? Ai, aquí está, a sotana do cura, e os demais elementos do disfrace. E non a tiña doutra cor máis alegre? É que as sotanas sonche todas negras, cuñado. Pois así todo de negro vou parecer un cura. É que te vas disfrazar de cura, pasmón. Ah, claro. Ala, veña, cámbiate. Sí. A onde iría Pereira con tanta presa? Oh, xa o iches. Buscar alpiste para o canario. Para min que Antón anda detrás de tanto misterio. Eses dous xenios estarán tratando de amañar o asunto do crédito. Supoño. Esperemos que non se confunda e que non pida un crédito para mercar un canario. Perfecto, cuñado. Pareces un cura de verdade, Eu sempre pensei que valía para isto, Desde pequeno todo o mundo me dicía hai dicir misa, Pereira. O que ti digas, Miro. Escoita, antes de presentarte en público, teremos que facerche unha pequena biografía, E para que se non estou embarazado? Ecografía non, animal, biografía. Como te chamas, de onde viñeches, Son Miro Pereira do Bar Suízo. Xa non me coñeces, Pimpín. Ai, senta, anda, senta. A ver, a partir de agora chamaste Padre Pascual e acabas de chegar de África, das misións. De África, como os canguros. Os canguros están en Australia, Miro. Cos saltos que dan, hoxe están en Australia e mañá vai ti saber. Sí, claro. Atente. Cando vayamos á caixa de aforros, ti dislle a Gutiérrez que necesitas uns cartiños para obras sociais. Sí, unha escopeta nova, unha lancha motora. Que non trocaburras, os cartos son para a parroquia. Vale, vale. E antes de sair á rúa, haberá que facer outra proba. E para que? Pois porque pareces un cura, pero non chega con iso. Tens que comportarte tamén como un cura. E iso como fago? A ver, supoñamos que eu, quero ir ao ceo. Ti que farías? Axudarte, queridísimo Antón. Moi ben, e como? Crees que cunha patada no cu chegarías ao ceo? Pero non sexas animal, Miro. Supoño que polo menos saberás cantar algunha canción de misa, non? Sí. Pintor que pintas iglesias, pintas angelitos buenos... Cuñado, esa non é unha canción de misa. Pois fala de igrexas e de anxiños. En fin, espero que todo saia ben. Ala, vamos. Esmincha, e Gutiérrez non me recoñecerá. Para asegurármonos, imos facer outra proba diante de algún coñecido, Ata logo e gracias. Hola, Tuto! Hola. Coñécelo o Padre Pascual? Non, encantado. Eche o párroco suplente. O párroco suplente? Sí, é que Nicanor vai estar fora 3 días. Que Deus te bendiga, rapazote. Acaba de chegar de África, das misións. Por ali debe faltar de todo, non, padre? Non tanto, a carne de explorador se está ben guisada, tamén ten o seu aquel. O Padre Pascual ten un sentido de humor. Explíquelle a fame que pasa ali a xente. Ai, sí. Moitos clientes dos bares deberían ir á selva para ver o duro que está ali o pan dos bocatas. Queixámonos de vicio. Sí. Pensa a próxima vez que pida xabón no bocata de xamón pelandrán, O padre é un exemplo para todos. Sí, sobre todo gústeme dar exemplo cando toca comer cocido. Ui, que bromista, Que cura tan simpático. Seguro que non é dos que predican 2 horas na misa, Non, eu nin sequera vou a misa. Non. En fin, marchamos, que o Padre Pascual quere coñecer os pobres da parroquia. Sí, sobre todo o director da caixa. Ese de pobre nada. Pobre de espírito. O rico xa se sabe. Aquí ten, padre. Un donativo pros pobres. Gracias, gracias. Con isto non me chega nin para gasolina, pero en fin. Perdón? Digo que con isto non me chega nin
nin para vitaminas. Vas ter que soltar algo máis, puto faite, ver. Eu xa puxen 20 euros. Aquí ten, padre. Por min, que non queden sen vitaminas na misión. O galla houvese moitos como a ti. Pero como dixo o noso señor, son moitos os chamados, pero poucos os que collen o teléfono. Vai con Deus, E pensa no que che dixen do xamón, pecador. Perfecto, cuñado. Este parvo soltou 30 euros. Podemos ir tranquilos á caixa. Prudencia, antes imos facer unha proba máis. Hai que afinar ben esa interpretación, cuñado. Digo, padre Pascual. Rapaces, chegou a revista de... A revista de internet. Graciñas, Cada día van a peor. Que vergonza, Tuto. Perdoa. Moito vai ter que predicar co exemplo. Desde logo, penso aproveitar todas as ocasións. Veña. Ata logo. Ata loguiño. Oiches, Mónica. Píchelo párroco suplente. Párroco suplente? Non sabía nada. O padre Pascual acaba de chegar das misións. Un tipo simpático. Presentou un mantón. Daquel Antón xa lle daría as chaves da parroquia. Mellor, unha preocupación menos. Espero que non sexa tan pedichón como o padre Nicanor. Non sei que dicirche. Un esmola para as almiñas do purgatorio. Un esmola para as almiñas do purgatorio. Que Deus o pague. Un esmola. Veña, señora, se queres subir ao ceo hai que soltar lastre, Un esmola para as almiñas do purgatorio. Así do inferno, caralho. Isto vai sobre rodas, cuñado. Enchimo peto en 10 minutos. Aí ven Paspi, non meta la zoca, Non, tranquilo, tranquilo. Hola. Hola, Paspi. Non está o padre Nicanor? Non, este é o padre Pascual, o párroco suplente. Encantado. Pois eu traía este viño de misa. Moi ben, fillo, moi ben. Levo toda a mañá traballando. Xa tiña ganas de botar un grolo. Un pouco de xamón non terás? Xamón? O que eu traio é esta factura. Si, home, eu aquí pedindo para unha coleta e ti vesme con facturas, chuchumeco. Que eu son un currante, Veña, Paspi, faite ver, home. Ui, que carallo. Porque leva vostede esa sotana que senón non picaba, Tome, non lle dou máis. E quédame a deber a factura. Vai, pecador, vai. Está claro que ninguén te recoñece, cuñado. Sí, agora temos que ir á caixa para dar o gran golpe. Niñas. Así me gusta, un pouco de pipermín. Ai, de pensar que a estas horas estaría dicindo misa para 4 beatas. Non é que prefira isto, pero ti tamén descansache o 7º día, non? Ademais, os curas somos os únicos que traballamos os domingos. Ai, a ver, esa quiniela... Sevilla, Betis 1, Deportivo Celta... Ata pode que teña 12 acertos. Ai, deixei a quiniela na sotana. Xa mirarei logo. Camareiro, por favor, unhas olivas. Ai, isto é vida. Moi ben, imos alá, cuñado. Concéntrate, A reunión con Gutiérrez vai ser a pedra de toque do noso plan. Se o moi va parolas, non solto os cartos, doulle coa pedra esa na cabeza, despois do que me fixo onte. A couga, burricán, ímonos vingar del, pero sen violencia, Pódese, señor Gutiérrez. Adiante, Santos. Señor Gutiérrez, preséntolle o padre Pascual, o párroco suplente que sustitúe a don Nicanor. Non sabía nada. Bos días, padre. Bos días. O padre Pascual acaba de chegar de África das misións. Ali hai moitas enfermidades tropicais, non? Sí, sobre todo moito pailanismo. Será paludismo. Iso. O padre xa está máis afeito a falar en suajili que en galego. Fala suajili. Daquela debeu estar en Tanzania.
En Tarzania, exactamente. Con Tarzán e coa monachita. Boa xente. Gustanlle moitas bromas. Sí, claro, claro. En Tanzania. Seguro que en Tanzania falan suajili. Ui, que carallo, non me tolei con esa maripili. Sí, claro, seguro. En Tanzania falase suajili. Estiven ali hai 2 anos, en un safari. Estivo vostede ali? Sí. Bonito país, non si? Precioso. Uns elefantes como a camións. Elefantes, canguros, cachalotes. Non vin canguros en Tanzania, nin cachalotes. Non iríamos ao mesmo zoolóxico. O padre Pascual querelle pedir unha cousa, non si, padre? Pois sí. Tuto, viches por aquí o meu xefe? Non? Pois espero que fose con Antón conseguir ese crédito antes de que Balbina se cabree. Pois non sei, pero Antón parecía moi ocupado con ese cura novo tan pavero. Antón paseando con cura? Debe ser que a fin do mundo está próxima. Temos tantas necesidades. Por exemplo, amañar o tellado da parroquia. Que raro. O padre Nicanor pediume para o tellado o ano pasado. Que é un tellado de 2 augas. Nicanor amañou a parte da dereita. Da esquerda. Sí, da esquerda ou da dereita, segundo se mire desde adiante ou desde atrás. Iso. Xa, necesita un crédito. Senón a muller é capaz de matarme. Como a muller? Vostede sacerdote. A muller que lle limpa a igrexa, unha monxiña. Está farta de recoller as pingueiras. Sería moi caro ese tellado. 40.000 euros. Tanto? É un tellado con aire climatizado que colle os 200 km por hora. Perdón? Que ten que aguantar ventos de 200 km por hora. Por seguridade. En fin, non podo negarlle un crédito a un home con sotana. Encárguese vostede dos papéis santos. Cubran estes impresos. Encantado de coñecelo, padre Pascual. Enganamos ese pailaroco. Ese Gutiérrez vai de listo pola vida, pero é tan parvo como a ti. Que dices, paparra? Un respetiño, que son o novo párroco. Non, quero dicir tan parvo como a Miro Pereira, non como o padre Pascual. Antón, aí ven o virurillas do abogado. Tranquilo, ninguén te pode recoñecer. Senta. Hola, Antón. Hola, Pedro. Preséntoche o padre Pascual, o párroco suplente. Non sabía nada. Pois sí, vai estar uns días no lugar do padre Nicanor. Encantado. Rapaces, saudade ao padre Pascual. Hola. Vostede non é da vila, non? Non. El ven de África, das misións. África debe ser fascinante. Eu debín ler máis de 100 libros sobre ela. Películas, documentais. Coñezoa como se nacese ali. Debe ser maravilloso contemplar o Kilimanxaro. Eu de contemplar os paxaros pouco. É que o padre Pascual case non sae da súa aldea. Ali ten tanto traballo, verdade? Comprendo. Si, ademais, para un día que saín, ven un rinoceronte e come un ovo no bus. Collín a escopeta e non o matou porque o rinoceronte é unha especie protexida, verdade, sí, padre? Sí. É o malo de ser cura. A xente parecelle mal que leves a escopeta. En fin, eu volvo para casa para facerlle eses trámites canto antes. Sí, padre Pascual. Vaya. Ata logo. Este cacho de pan que Antón Santos está a xestionar un crédito. Dá gusto atopar xente así cando se chega a un sitio. Ten razón. Padre, estaba eu pensando que podía pasar pola miña casa hoxe pola tarde para charlar e tomar un café. Non quero ser unha molestia. Pero como vai ser vostede unha molestia, home? Non me coñece. Nada. Os vos veciños teñen que ser hospitalarios. Verdade, rapaces? O que ti digas. Parecelle ben ás 5. Home, se hai algo para merendar. Que pavero. Claro, temos toda a tarde para charlar. Sí. Perdón, agora teño que facerlle unha consultiña a Antón Santos. Vaya, non o quero entreter. Sí, gracias por todo. Ata logo. Papá, invitaches ese prosma a nosa casa. Non é ningún prosma, é un novo veciño. E os vos veciños intercambian visitas de cortesía. Pois el non parecía moi ilusionado. Leva moito tempo en África, está un pouco descolocado. Claro, é mellor colocalos no noso sofá, non? Paula, non digas iso. Veña, vamos ao súper. Vou! Antón. Xa che estou preparando o crédito,
Pero ti que faz aquí? O chanfonetas do abogado invitou a ir hoxe pola tarde a súa casa. Ah, moi ben, e que? Como que me vai descubrir, pasmón? Va, tranquilo, pode ser unha gran oportunidade. Sí, unha gran oportunidade para que vaya todo o carallo, macaco. Pensa, pode ser a ocasión para vingarte del. Vingarme? Pois claro, quen lle mareou a cabeza a Balbina coa idea de mercardes un coche novo? El. É verdade, foi el. Claro. E como me podo vingar? Facilísimo, pedíndolle cartos. Claro, podo pedir para ir a un balneario, rañar a barriga. Non, cuñado, os curas non piden para iso, terás que pedir para as misións. Nese caso, nosa misión é darlle o seu merecido. Xogada redonda. En canto remate con isto, imos ao concesionario para que escollas coche. Vale, vou yo dicir a Balbina. Sí. Ei, cuñado. Que? Que terás que... Ah, claro. Estaría feo que un cura párroco estivese casado con Balbina. Hola. Que tal, Pedro? Ben, Balbina, non terás un roscón deses que fas ti? Pois sí. É que invitei a tomar café ao padre Pascual. Ese non é o novo párroco? Sí, vai sustituir a don Nicanor mentres está fora. Son a última en sabelo todo. A última non. Seguro que Miro tampouco sabe nada. Pereira non conta. Por non saber, non sabe nin que ten un bar. E se o sabe ben que o disimula, porque por aquí non ven nunca. Pois a min gustaríame moito coñecer ese padre Pascual. Pois pasa pola miña casa ás 5. Convideino para que os meus fillos vexan que a boa educación non é unha parvada do pesado de seu pai. Fixeches moi ben. Aquí ten o roscón, señor Barreiro. Gracias, Mónica. Vémonos logo, Balbina? Ata logo. Chao. Chao. Piches, ese papón ainda por riba vai me poñer roscón co café. E ti, onde te metiches toda a mañá? Miro. Mira o que che traemos, irmanciña. Tachán, o noso coche novo. De veras? Tiven que poñerme duro con Gutiérrez. Ou lle daba o crédito a Miro ou o empregado máis serio e traballador marchaba da caixa. E ese empregado quen é? Son eu, Lercha. Entón deron nolo crédito. E xa vides do concesionario? Non, estivemos pidindo na parroquia, pero no confesionario non entrei. Concesionario, burro. Ah, claro. Que, gustache? Sí, mira, tenche sistema de conducción inteligente. E non lle complexará ter un coche máis listo que a vostede, xefe? Cala, piraña. Pero este coche debe de ser carísimo. 30.000 euros ou máis. 40.000, marmota. Tanto? Nada, se che gusta está todo arranxado. Pero... Agora mesmo vou chamar o concesionario. Sí. Hola, son Antón Santos. Sí, acabamos de estar aí. Ajá. Quedamos co coche. Perfecto. Adeus. Mañá xa está a túa disposición. Outro éxito do teu irmanciño querido. Ai, vouche preparar unha paella, lambonciño. Vamos, Mónica. Padre Pascual, isto hai que celebralo. Ei, Miro. Mentres non chega a paella, ponme aquí un pouquiño de xamón, sí? Aí tes cacahuetes. Un home tan devoto como a ti ten que guardar a vixilia. Pero Miro... Non quero botarvos un sermón. Espero que sesades amables e hospitalarios co padre Pascual. Vaya lata. Voulle comentar ao padre Nicanor. Seguro que lle gusta saber que tratamos con cariño ao seu suplente. Don Nicanor. Hola, son Pedro Barreiro. Hola, Pedro, que querías? Quería comentarlle que xa coñecín o novo párroco. Parece moi agradable. É competente. O novo párroco? Sí, o padre Pascual. Vostede onde está? Estou na parroquia, como é a miña obriga. Estou barrendo a igrexa. Entendín que estaba fora. Pois se quere pasar pola casa, dentro dunha hora vai vir o padre Pascual tomar café. Dentro dunha hora? Sí, claro. Ala, adeus, Pedro. Ata logo, contamos con vostede. Un novo párroco. Isto é cousa do arcebispo. Alguén lle foi co conta e puxo un sustituto. Un sustituto! Ai, que xa me vexo. Ai, predicando no Polo Norte.
Pase, padre, pase. Xa coñece os meus fillos. Sí, uns rapaces moi simpáticos. Sí, están na idade de aprenderen a ser hospitalarios. Ah, ides estudiar medicina? Non, hospitalarios, amables, xa sabe. Sí. Pero sente, por favor. Sí, gracias. Ai. Este café fixo vostede? Sí. Non cheira mal, pero claro, botándolle café así calquera, O que ten mérito é facelo con mondas de pataca. O que sobre podo levar é para os pobres da parroquia, claro. Claro. Apetécelle un pouco? Como un pouco, pelandrán, non sexas cutre. Pode coller o que queira. Colle este máis pequeno que podes empachar e reparte con tu irmán, non se pode ser egoísta. E dalle un cacho a teu pai, que ten cara de pasar fame. Mira que calborota está. Ala, non queredes aí mirando, todos a papar. Ou queredes que lle bote unha bendición primeiro? Chan, charan, chan, charan, chan. A que teñen boa pinta. E iso de facer flan a estas horas? Un é pra cea de Antón e Miro. Ai, Antonciño esta vez portouse ben, Ocupouse do crédito, do coche. Eu, mentras non estivese subida no coche, non me fiaría. Ai, non fales así, muller. Cando me poño seria con eles, moven o cu, que dá gusto. E o outro? Outro voulle subir agora a Pedro. Debe de estar co padre Pascual, e así aproveito para coñecelo. Oh, don Nicanor xa está de volta. Pero non ia faltar 3 días. Tes aí as chaves da parroquia. Devolveme as anda. Non as teño eu, tenos o párroco suplente. Pero que párroco suplente? Se non o sabe vostede, creo que está na casa dos Barreiro. Espere, padre, que eu tamén vou. Que lle pasará a este home? Non sei, pero para min que o que lle preocupa non é a gripe. Dígame, padre, hai moitos anos que se fixo vostede sacerdote? Non, foi onte pola tarde. Onte pola tarde. Pola tarde, pero a primeira hora. Supoño que o fixo vostede para loitar contra a pobreza. Totalmente. E o que quería era conseguir un crédito e mercar un coche. En canto remato o café, marcho e xa quito vestido. A sotana. Mira como sabe o rapaz estas cousas. Vai abrir, Roy. Pero antes quería pedirlle un donativo. Un donativo? Sí, para poñerlle aire acondicionado ao coche. En África, claro, o aire acondicionado é moi necesario. Estamos encantados de contribuir. Que quere dicir estamos? Que tamén lle vou dar parte da túa asignación, verdade, Pauliña? Así me gusta. Sí, claro. Xa. Boas tardes, padre Nicanor. Boas son como sexan. Que iso de que hai un párroco suplente? Sí, claro, o padre Pascual. Non sabía nada vostede? A verdade non. Eu xa riscaba, quero dicir, xa marchaba. Unha pregunta, padre. A vostede, quen lle mandou sustituirme? Foi unha decisión pastoral? De pastoral nada. Teño eu cara da bella, chichirico. Un momento. Ese crucifixo é meu. E a sotana tamén. Que diste, Arabelo? A sotana é miña. A sotana é miña e podo demostralo. Seguro que ainda teño a quiniela no peto dereito. Quiniela? Aquí non hai quiniela ningún. Aquí está a quiniela. A sotana é miña, moinante. Que pasa aquí? Pasa que este é un argalleiro de campeonato. Un ladrón. Un impostor. Iso non será unha indirecta. Miro. O auténtico Pereira. Pedro, que tal co padre Pascual? Don Nicanor, pero que fai vostede aquí, Sorprendido. A culpa de todo foi de Antón. Así que o padre Pascual era Miro. Ai, cuñado, ti que pretendías facer disfrazándote así? Non disimule, rata. Foi toda idea túa para conseguir cartos. Trae os cartes, moinante, e fora os dous da miña casa. Que presa temos? Déixeme coller outro cacho de roscón. A reunión ha estado máis animada. Pasa. Hola, ai, veño traer un flan. E de paso, saudalo padre Pascual. Mira, ti que fas aquí? É cunha sotana. Coa miña sotana. Que é isto? A ti que che parece?
Miro vestido de cura, Antón polo medio. Oi, teñoche a impresión de que esta é outra argallada das vosas. Muller, non seixas tan desconfiada. Sí, creo que xa vou atando cabos. Espero que toda esta entroidada non teña nada que ver co do crédito, mona. Que non, irmanciña? Isto non é o que parece, Non, todo che ten unha explicación. Aquí está a empanada, a cabaliña de facer. Mirade, rapaces, a señora Carmen sabe ser amable e hospitalaria. Pero sabes coller os invitados mellor que a ti? Iso. E Miro non ven. Sí, co que lle gusta empanada. Miro e Antón estanlle moi ocupados. Sí, o calendario de Santa Rita merece estar nunha parede como Deus manda. Serás chafalleiro. Por unha manchiña de humidade acabamos amañando toda a parede. Eu non teño a culpa de que o cura cambiase o calendario do coche polo de Santa Rita, miñoca. Cala, home, cala. Non me fales de coches, que sempre acabo así pola túa culpa. Pola miña culpa, miñoca. E logo quen dixo, a solución de todo está na sotana. O que quería un coche novo eras ti, papaberzas. Yo do grelo. Vai todo sobre as rodas. Pero o meu coche novo non. Pero ti non querías unha sotana de outra cor. Sí, Pois que toma cor, cuñado. Toma. Vas nadar en pintura, furuncho. Que pasa? Para aí, cangallo. Pero andad,